Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero eficaz. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo, como sempre, moi ben acompañado, como estamos? Hola, bons días. E vos na casa, listos para comenzar? Hoxe fixemos unha mini clase de improvisación ca profe Estrella. Ora ti, Anxo, veña, home. Que cara... Así non hai maneira, por Dios. Non me facían caso ningún, aquí cada un iba ao seu. Pois non sei se se me deu moi ben ou mal, eso hai que preguntar a Estrela. Cando eles veña un profesor como Dios manda xa verás, pero a confianza din que dá nuxo. Bueno, Silvia e Noemi vale, pero Anxo iba ao seu. Non sei se decir moi metidos no papel ou moi perdidos na situación. Estupendos, porque si o obxectivo era facer o mono, super. Fixémolo super ben. Noemi, cambia. Imos cara ao lado, suave, movimentos curtos. Como sempre, imos de arriba a baixo, vale? Sin hiperestender moito o cuello hacia atrás, o pescozo. Ombreiros cara adiante. Imos aló. Bueno, antes de comenzar a clase, tivemos aquí unha pequena clase de improvisación. Que tal, Noemi? Gustou a mí a túa interpretación, Cambiamos. Moi fluida a interpretación. verdad? Pero escaqueacheste. No, que non me tocaba a mí. Xa non che tocaba. Día próximo. A Xuntamos próxima... aí as mans na cintura. E, bueno, Anxo vino moi fluido, Sí, é que eu antes era profesor. Notase que vale para teatro. Pero que o Anxo iba ao seu non facía caso, se era para arriba, para baixo. Cambiamos. Oi. Un pouco como lle pasa a cascaderas, que tamén vai ao revés. Sí, non? Sí, un pouco, sí. Interpretaba mellor outro día na cena, verdad? Faltaba cho aliciente. Juntamos as pernas. Ai, que paciencia. Non, paciencia hai que ter contigo, E ti, Estrella, levas moito tempo co teatro? Cambiamos. Pois hai 20 anos que empecé, eu por aí. Bueno, temos aquí unha profesional. Home, E se lhes nalgúna película ou nalgúna... pois si, fixen unha que se titula Todos os Santos. Cambiamos, pulsos e nocellos. Así que xa saliste na tele, non? Non é a primeira vez. Cambiamos para dentro. É unha curta moi bonita que lle recomendo Cambio de a pé. todo o mundo que a vexa, que se chama Amor Viaxeiro. Está en YouTube. No, Hacia dentro. Trata uns temas moi interesantes. Pois xa saben os nosos telespectadores onde teñen que visitar, verdad? Sí, que se van a emocionar. Recomendación de Estrella. Ben, deixámonos de películas e imos a traballar. Empezamos con un poquinho de mobilidade aí no chan, en cuclillas, e facemos unha torsión, vale? Imos alá, ao lado, e ao outro coño para atrás. E comezamos a darlle mobilidade á zona da columna. Imos 30 segundiños ao lado, eso é, e ao outro. Eso é. Última a cada lado. Vale. Moi ben, imos ahora, imos a elevar xeonllos, movimento de brazos. E imos outros 30 segundiños. Eso. Imos quentando porque hoxe temos unha clase movidiña, vale? Imos a empezar o día movendo as enerxías. Eso é. Cando avisas malo, E bueno, 3, 2, 1, vale. E ahora imos ao lado e outro, vale? Contorsión, así. Levamos xeonllo cóbado contrario. Eso é. Veña, 30 segundillos antes de comezar. Imos entrando en calor, pouquiño a pouco. Eso é, moi ben. Últimos segundiños. Aplicamos ben o xiro, esa torsión. Elevando ben xeonllos, últimos segundos, ánimo.
Moi ben. Perfecto, como estamos? Estamos de Quentes, calor? xa Un poquinho. quentiño. Vale, pois hoxe imos a ter unha clase de cardio e de forza, así que imos empezar a mañán con enerxía, así que prepárate. Pois eu no teatro empecé como fai 20, 22 anos. Foi unha vocación tardía. Pero, bueno, todo chegou a tempo, digamos, sabes? Gústame moito. É o cine. Moi ben, o primeiro exercicio para entrar xa aí en dinámica e vai ser agachamento e imos aplicarlle salto, vale? Neste caso, Estrella vai non facer sin salto e nós na casa podemos facer, incluso se nos costa moito así, sentando nunha cadeira ou cunha pica. Entón, imos alá, vale? Collemos, agachamos e daqui saltiño, eso é. Imos a facer 10 repeticións. Soltamos aí arriba, cu hacia atrás, xonllos que non sobrepasen a punta dos pés, van 7, van 8, van 9 e van 10. Relaxa uns segundiños e imos a facer isto 2 veces, vale? 2 series. Entón, pés separados a anchura das cadeiras, levamos cu hacia atrás, baixamos, baixamos e imos aí, salto. Eso é. Van 2. 3. Xeonllos non sobrepasan a punta dos pés. O cu hacia atrás, espalda recta. E pegamos un chimpo aí, van 7, 8, 9 e 10. Ben, van entrando en calor esas perniñas. A ver, non era o que máis ganas tiña eu de facer esta mañá, non, certamente non, pero bueno, viñemos a xogar, neso estamos. Imos alá, pés separados a anchura das cadeiras. Os halteres de man nesta posición, espalda sempre recta, de acordo? Entón, o que vou a facer é, vou baixando sempre cos halteres de man cerca das miñas pernas, sobrepasan a liña dos xeonllos, e aquí collo aire, espalda recta, e solto cara arriba, vale? Apretando glúteos para non dañar a zona lumbar. Ben, imos alá, imos a facer 10 repeticións. Collemos aire ao baixar, levando os halteres de man preto dos xeonllos e apreto, vale? Aí, eso é. Van 2. Van 3. O subir arriba. Intentamos ir acercar aí as escápulas. Os halteres de mans cerca do corpo, sempre. E apreto os glúteos moi forte, vale? Levamos o embigo cara adentro. Van 8. 9 e 10. Ben. A clase de hoxe foi ben, pero notouse ese aumento de kilos. Claro, os halteres pesan, parece que non pican un con outro, pois eu vou coller un quiliño máis, eu taca, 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 pero despois, claro, unha cousa é dicirle outros telos na man. Entón, volvemos a colocar, estamos ben? Estamos. Sí, estamos activos. Ben, pois vamos alá. Baixamos. E solto. Aí arriba, eso é. Traballo moi completo, que implica os glúteos, a zona lumbar, os isquiotibiales, a espalda, eso é. Mirado ao frente, sacando o peito cara fora, facendo aí arriba, intentando xuntar as escápulas. Vamos 2 máis. E última, baixamos. Eso é, perfecto, moi ben. Sí, hoxe todos iguais, pero claro, cada un cos seus pesos, eso sí que é verdade, que os rapaces hoxe subiron de peso. Claro que a min chegoume porque fixéronse duriños, sobre todo ao ser varias repeticións facendo exercicios parecidos, así que o collan con ganas na casa. Bon, cara abaixo, levo o cu hacia atrás, incluso podo me axudar con este brazo levando hacia atrás. Bon, levando o haltere cara ao chan, e aquí collo aire, solto, de acordo? E o que fago é cambiar de brazo, e imos a facer 10 repeticións con cada brazo. Cu hacia atrás, que non sobrepasa a punta dos pés, mantendo a espalda recta, e imos unha torsión de 45 grados, máis ou menos, de acordo? Entón, empezamos ca man dereita, baixamos, e solto arriba. E cambio de brazo. Imos a facer 10 con cada brazo. Eso é. Van 2. Intercambiando. Pernas semiflexionadas ao baixar. Elevo, eso é.
Elevamos o haltere por riba da cabeza. As pernas semiflexionadas ao baixar. Apretando glúteos. Traballamos os ombreiros, os tríceps, glúteos, lumbar. Un exercicio moi completo, vale? Tamén as pernas. Cantas van? 15. 9, pode ser? Non sei, xa perdín a conta. Decidime a verdade, E última. Vamos. Veña, e a última. Vale, moi ben. Bueno, recomendo o pulso activo para quitar o frío, forrar en calefacción, que hoxe saímos todos quentiños, suando. Imos a repetir este exercicio, pero quero ver que o fagades ben, de acordo? Xa se está escaqueando Non me outra estou vez. escaqueando. Teño medo que o fagades máis. Se facedes ben, eu acompaño-vos. Ben, imos a facer 5 con cada brazo, de acordo? 10 en total. E comezamos co brazo dereito, baixamos, eso é, e arriba, vale? Non fai falta que toques, estrella. Baixa sempre que a espalda reta, aí, hasta aquí. Mira, hinchado o peito cara fora. Sei que fai un rato. Mira, do frente Eu tamén fun. e arriba, eso é. Ahora baixo. Mirando a frente. Eso é, moi ben. Moi ben, Noemi, moi ben, Anxo. Veña, empezad a contar ahora. Arriba. Cantas van, veña? Moitas máis de 5, non? Imos a facer unha máis con cada brazo. Veña, va, Noemi. Eso, arriba. E última. Vale, genial, moi ben. Nos Nats pensaba que estábamos facendo a prueba e non habíamos empezado xa, entonces esperei por eso, non por outra cousa, Ben, entón, colocamos nesta posición e que imos a facer unha elevación frontal de ombreiros, de acordo? Imos a facer 10 repeticións. Xunto escápulas aí, espalda reta, collo aire, solto, elevando hasta a altura dos ombreiros. Van 2. Hincho o peito. Cada vez que elevo, envigo a cara dentro. Van 4. Sin sobrepasar a altura dos ombreiros. 5. Brazos semiflexionados, non completamente estirados. Van 6. As pernas semiflexionadas, sobre todo se temos peso, vale? Van 8. Van 9. E van 10. Relaxo uns segundiños. Imos ala, vale? Sobre todo, se o facemos con bastante peso, importante que as pernas non recaian todo o peso, que estén retas, que estén semiflexionadas, un pouquiño, de acordo? Entón, collemos de novo os halteres, colocamos na posición inicial, collemos aire, soltamos. Brazos semiflexionados. Van 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, e unha última, e 10. Moi ben, relaxamos, deixamos halteres nun ladiño. A clase de hoxe está para tomar descansiños e beber de vez en cando, porque veu dura. Ben, pois agora imos a facer agachamento, pero agora imos a acompañar da flexión de cadeira, imos a levar o xeonllo cara arriba e imos a levar cara ao lado contrario, vale? Unha pequena torsión. O que vamos a facer é o seguinte. Agachamento e flexión de cadeira. Elevo aí o xeonllo e levo cara ao ladiño, vale? Cara ao lado contrario. 10 repeticións con cada perna. Imos alá. Baixamos, espera, separamos os pés un pouquiño máis das anchuras das caderas. Un pouquiño máis nesta ocasión, vale? Collo aire abaixo e arriba. Eso é. E intercambio un lado e a outro. Eso é. Van 5. 6. Cuña hacia atrás. 8. Van 10. Son 10 con cada perna. Baixamos ben o cu. Flexión arriba.
Eso é. Elevando ben esa perna. Con cada perna, unha última con cada perna. Eso é. Moi ben. É que todo que se xa repetir xa se fai costa arriba. Que o facemos igual, porque fixeno igual, pero ca miña cara de sufrimento para que se entenda que o esforzo é real. Moi ben, agora imos ca segunda serie, vale? 10 repeticións, acordámonos, 10 con cada perna. Separamos os pés un poquinho máis das anchuras das cadeiras, baixamos o cu e levamos xonllo, o cómodo contrario. Veña, imos a contar en alto, para non perderme. Van 2. 3, eso é. Eso. E na casa acompañádenos, cas contas. Van 6. Van 7. Veña que estamos acabando. 9. 9. E 10. Moi ben, Xentiña, moi ben, moi ben, moi ben. Xa nos queda o último exercicio, de acordo? Imos a seguir traballando, imos a facer os famosos trasters, que é un dos exercicios que máis odio, pero que é moi efectivo, de acordo? Volvemos a coller os halteres de man. Collemos halteres de man. É como un agachamento, pero con peso e elevando cara arriba os brazos, de acordo? Vou a colocar aquí os halteres de man. Ai, Noemi xa está pedindo papas. Veña, quédanos 10 repeticións deste exercicio. E o que fago é pés separados a anchura das cadeiras, levo o cuño hacia atrás, un agachamento e o subir e levo, de acordo? Os cóbados fixados, non abro, Aquí. Imos alá. Collemos aire, baixo e arriba. Eso é, e volvo na posición. Eso. 2. Envigo cara adentro cada vez que expulso hacia arriba. 4. Cuña hacia atrás. Xonllos non sobrepasan a punta dos pés. Van 6. 7. 8. 9. Moi ben, genial traballo, rapaces. Ben, deixamos os halteres de mans e ora imos a estirar un pouquiño, de acordo? Separamos as pernas, subimos os brazos, imos cara ao lado, aguante uns segundiños. Ai, hoxe Cambiamos deches de nos lado caña, e vamos a preguntar ahora. Hoxe chegoulle, verdad? Joder, Empezamos o día con enerxía, eso é. Mima. Pero digo vos unha cosa, súfrese na clase, pero a sensación que nos queda despois é magnífica, É super. De bo traballo. Collemos aí arriba, soltamos dende a cintura, deixamos caer o peso do corpo, xuntamos as mans, imos cara a un lado, aguanto aí. Agora xa non fai frío, verdad, Estrelliña? Nada, xa Nada, hai xa. que aforrar en calefacción. Esta é a mellor estufa que podemos ter. Eso é verdad. Das catalíticas que chamaban antes. Cambiamos. Eu sempre digo unha cousa, eu non sei vos, pero eu sempre prefiro pasar frío, volvemos cara ao centro, subimos, eu sempre prefiro pasar frío porque co frío imos a coller a perna, podes entrar en calor. Pero si estás pasando calor para enfriar o corpo, xa é máis complicado. Ti estás pasando moito frío, podes facer flexións, verdad? Facer estes exercicios e olvídaste. Pero se estás pasando calor, é moi complicado. Un abanico. Bueno, eu sonche de calor, non che vou mentir. Eu prefiro pasar frío, xa digo, a calor. E vos? Cambiamos? Eu prefiro calor, aínda que son moi frioleira e recoñezo que facer exercicio é o que mellor me fai entrar en calor en inverno. Pero se podo escoller, prefiro o sol, Teño clarísimo. Non, pero isto non se trata, ben, vamos cos brazos, non se trata de dicir si somos máis de ir a sitios veraniegos que invernais. Trátase de si preferes pasar frío ou calor. Eu penso que co frío podes entrar en calor, pero co calor entrar en frío non se me ocurre a maneira. sempre. Pois eu non, eu son equipo a calor. Cambiamos. Bueno, que está claro que entrar en calor entramos. Eso seguro. E xa estamos a suar.
Moi ben, e damos por finalizado unha clase máis aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias por estar sempre con nós, cada mañán aí acompañándonos. Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí, señor. Ai, hoxe... Hoxe chegoulle ben, eh? Vamos todos. Hoxe, veña.